Vamos a ver a decisión que está en riba da mesa últimamente, máis alá do que diga o señor Barroso, que como sabe vostede, pois é un comentarista en este momento. O señor Barroso fai rodas de prensa, pero en calquer caso as decisións as tomará a señora Emperatriz Merkel, non? Pois volven a afondar polo mismo lado. Trátase outra vez de recapitalizar a banca, polo tanto de atracar a xente, de espoliar a xente. E iso é unha liña que pensan seguir, por certo, hasta catástrofe total, non? Sempre son solucións que xa se viron que eran un fracaso. Estas que están poñendo en riba da mesa seguirán sendo un fracaso peor que o anterior, non? E que poderían afectar dun xeito máis grave? Pois nos afectarán seguramente a todos e todas, non? Vostede, volvo a decir, sabe perfectamente que recapitalizar, volvo a decir, a banca privada está significando, dende logo, pois, o espolio da xente. Polo tanto, o que nos está propoñendo, e Soros, nada menos que Soros, onte, non? Un especulador coñecido a nivel mundial, nos poñía en riba das receitas que había que seguir, pois o que están facendo é seguir con máis do mesmo. Volta unha recapitalización, e iso traerá como consecuencia, máis alá do que afecte depois as entidades financieras de cada lugar, que afectará na medida, en fin, que teña que facelo. A mí o que me preocupa é que eso se fará outra vez a costa dos dereitos laborais, sociais, salariais da poboación. Vaise facer así, non? E, polo tanto, nós creemos que por esa vía é imposible seguir.